Hola, boas, son Damián Espasandín e vamos a enseñar uns exercicios que podemos facer en casa durante esta cuarentena. Non necesitamos ningún tipo de material e vamos a vir moi ben, sobre todo para manternos un pouco activos, animados, bueno, porque non para manterse en forma, non? Entonces, vamos a explicaros, son os exercicios nos que vamos a ter que estar no suelo, boca arriba ou boca abaixo ou de rodillas. Entonces necesitamos que donde esteamos pois sea unha superficie cómoda, non? Neste caso, pois eu teño unha colchoneta, unha esterilla de gimnasio, pero se non temos podemos poñer unha toalla, unha alfombra, algo que sea cómodo, vale? Entonces, o primeiro exercicio é un estiramiento de espalda e temos que colocarnos de rodillas no suelo, as mans apoyadas no suelo e vamos a separar os brazos a anchura dos ombros e as pernas a anchura da cadera. As mans co brazos ben estirados, xusto debaixo dos ombros, vale? E desde aí, coa espalda totalmente recta, trátase de, cando suelto aire, subo espalda arriba fuerte e cando teño que soltar aire, volvo ao sitio. Vale? Entonces hai que controlar esas dúas respiracións. Cando suelto, vou arriba, e cando respiro, volvo abaixo coa espalda recta. Vale, entonces, o segundo ejercicio sería na mesma posición unha patada de glúteo, igual que antes, colocados exactamente igual. Vamos a estirar unha perna aí ben estirada a rodilla e alineada coa espalda, vale, non falta ir aí arriba nin aí abaixo, máis ou menos aí, baixo sin apoiar no suelo e repito. Vale, aquí podemos traballar tanto por tempos como por repeticións. O único que hai que ter en cuenta é que do outro lado hai que facer as mismas. Vale, agora, siguiente ejercicio, vamos a tumbarnos boca arriba e aquí o primeiro sería unha elevación con unha perna, primeiro con unha, despois coa outra. Entonces sería tumbados de todo, brazos no suelo, unha rodilla estirada e a outra flexionada. Vamos a traballar coa perna que teño estirada. Subo aí arriba e sempre baixando despacio, sin deixar caer a perna, coa rodilla estirada e sin tocar no suelo. Vale, sería subir, baixar despacio. Igual, vamos a facer por series de tempo 30 segundos, 20, 40, os que sean, ou por número de repeticións, pode ser hasta 10, hasta 15, hasta 20, cada un dentro do seu nivel. O seguinte ejercicio, só quedan 3. O seguinte é na mesma posición, o brazo no suelo é unha elevación de pelvis. Vamos a separar as rodillas a anchura de cadera, os pés ben apoiados no suelo e o cuello totalmente apoiada aí para descansar, que non se cargue o cuello. Entonces, ahora, desde aí o que vamos a facer é subir pelvis arriba fuerte e baixo, apoiando de todo no suelo cando baixo. Subo fuerte, baixo. O penúltimo ejercicio é un ejercicio de abdominales. Entonces, o que vamos a buscar con este ejercicio é que non notemos estas molestias que a veces se teñen cando se fai este ejercicio, vale? Que carga un poquinho o cuello. O que vamos a facer é deixar a cabeza sempre apoiada no suelo e vamos a traballar coas pernas, os brazos aí no suelo, subimos as dúas rodillas aí arriba e vámonos a manter, fijarse aquí a máis ou menos 90 grados, vale? Unha flexión de 90 grados e o que non vamos a facer nunca é pasar hacia adiante ou estirar as pernas. Vamos a manterlas sempre aí flexionadas e trátase de acercar rodillas hacia o peito e cando veño freno aí, vale? Acerco, freno aí. Entonces, con este ejercicio traballo abdominales, pero o cuello vamos a ter descansado e non se nos vai a cargar. E o último ejercicio é unha plancha. Este sería, para facer unha plancha, vamos a colocarnos con solo 4 puntos de apoio no suelo. O punto de apoio de diante sería os antebrazos e o de atrás as puntillas dos pés. Entonces, vamos a colocar os brazos aí apoiados no suelo e poñémonos de puntillas, mantendo aí o corpo totalmente recto, o abdomen metido hacia adentro, os codos flexionados e xusto debaixo do ombro, vale? A espalda totalmente recta e o cuello tamén mirando hacia o suelo recto. O que non podo facer é isto, aquí estou non facendo mal, nin isto, porque aquí van a molestar as lumbares, vai a doer por aquí por esta zona, e iso non é o que buscamos, vale? Aí arriba e aguantar. Estas tamén se fan por segundos, vamos contando, poñemos un cronómetro, como vos sea máis cómodo. Vale, entonces, son 6 ejercicios
que se facemos regularmente un par de días a semana, pois, polo menos, nos vamos a encontrar ben, vámonos manter activos e vamos a sentar moi ben po que queda de cuarentena. Un saludo a todos